Sabías que a Igrexa de Galicia ten case 2000 anos de historia? Dende que a mensaxe de Xesucristo chegou a nosa terra, a fe cristiá, a través dos séculos e ata día de hoxe, transformou e segue transformando a vida das persoas. Testemuña disto é a nosa cultura, arte e edificios. Cada xesto, cada acción, falan da xenerosidade e entrega que vivimos como don e tarefa de ser cristiáns en Galicia. Xestos e accións que levaron a persoas de todas as idades, de todos os carismas, comunidades, parroquias, servizos e ministerios a facer posible accións pastorais. Accións evangelizadoras. Accións celebrativas. Accións asistenciais. Accións educativas. Accións culturais. As dioceses de Galicia queren visibilizar a todas estas persoas e realidades. Por primeira vez, unímonos para presentar a memoria de actividades da Igrexa en Galicia. Este é o noso tempo. Somos Igrexa en Camiño.